Foi a chamada dun particular á policía local pasadas as 10:30 desta mañá, alertando de que unha embarcación con 3 tripulantes a bordo acababa de emborcar e afundir fronte á Costa da Pobra. Unha vez alí, os axentes, vendo o que estaba acontecendo, avisaron ao 112, dende onde se estableceu un operativo de rescate, coordinado polo Centro de Salvamento Marítimo de Fisterra, que mesmo chegou a mobilizar a Salvamar Sargadelos. O alertou un veciño do Maño a nosa policía local. A nosa policía local desplazouse ata o lugar máis cercano dende a costa, corroborou que sí que era unha embarcación que emborcara, estaban os 3 mariñeiros intentando subir a quilla ou subidos na quilla, e avisou ao 112. Despois o 112 alertou tanto o Salvamento Marítimo como os diferentes equipos de emerxencias para efectuar o rescate destes mariñeiros. Por fortuna non houbo que lamentar danos persoais. Un barco bateeiro que estaba pola zona foi o primeiro en socorrer e rescatar os mariñeiros, que se atopaban xa subidos á quilla da embarcación. Os 3 tripulantes están ben. Un dos tripulantes, Salvamento Marítimo, quería incluso pedir unha ambulancia, pero ao final non foi, o tripulante non decideu que mellor non, que estaba ben, que non tiña ningún problema. Entón, mellor, é dicir que foi un susto que se saldou dunha boa maneira. Polo de agora descoñécense as posibles causas do naufraxio deste barco, con nome Pavía, con porto base en Cambados.